beira do Miño me leva polo meu camiño. O tren vai andando pasiño a pasiño e vai me levando cara ao meu destino. Alguén pode ser que me espere na estación. Que sexa amor e paz, o atoparei, eu o terei, coa miña moza no meu lar, coa miña moza no meu lar. O tren que me leva pola beira do Miño me leva polo meu camiño. O tren vai andando pasiño a pasiño e vai me levando cara ao meu destino. Alguén pode ser que me espere na estación, na terra da felicidade. E todo que sexa amor e paz, o atoparei, eu o terei, coa miña moza no meu lar, coa miña moza no meu lar. O descenso, dende logo, é espectacular, o sea, visita o río tranquilamente, quedarte ali por ali unhas horiñas, de pasar as piraguas, eso é mágico. Logo, sin duda alguna, a saída dos Mómeros, este é un momento emocionante, si ten que sair unha lágrima, vai a ser. Está tan lindo, me está contaxando. Sí, é verdad, a mí é que ese día é máxico. Logo, a Cucaña, o paseo pola media Pasei moito tempo
con las 12 campanadas. Por ahí sí. creando en mí otras tantas ilusiones que también perdí. Las cosas que soñé no fueron realidad y no lo pueden ser más en mi vida. Por un amor, miña vida, lo que pasé, miña vida. A todos pregunté, la gente ya no sé, pum. A todos pregunté, la gente yo no sé, pum.